como estaba dicindo, eu acordo daqueles anos que con moita ilusión conseguimos a unión das asociacións, pero unha unión verdadeira, unha unión reivindicativa, unha unión de querer saber o que había incluso fora das nosas fronteras de Galicia, que recorremos toda España, para poder dicir que é o que queremos para o noso colectivo. Hai que pensar que das 40 asociacións que hoxe ten a Federación, máis da mitad creáronse nesta etapa. Naquel momento podías ver que a Federación viña un pouco reivindicativa, un pouco de medida. Eu me acordo cando fixemos aquí as primeiras xornadas de gravemente afectados naquel momento, que, bueno, era moi difícil poñer de acordo para unificar criterios. Aquí na Residencia de Ocio e Tempo Libre foi unha das primeiras xuntanzas que fixemos do colectivo e cada un viña moi individualizado. Non había ese sentimiento de pertenencia. E que tampouco nos conocíamos. É que non nos conocíamos. Era difícil crear que as asociacións se concienciaran de que había que dar un cambio, viñan de un personalismo moi grande, o movimento asociativo que existía, pero non era participativo. Bueno, eso a partir do ano 91 fomos capaces de unificar e non só de unificar, sino de gestionar. Había mucho recelo por parte de las asociaciones con el exterior y eso se fue precisamente rompiendo a medida que fuimos empezando nosotros. Se foi rompendo porque os métodos, as reivindicacións, a gestión, foi dando seus frutos. Eu me acordo das reunións de Villalba, o tema do incremento do IPC, toda unha serie de temas que a xente diuse conta, os responsables da asociación diuse conta de que, bueno, que o método podería gustar máis ou menos, pero estaba dando resultados. Neste palco levamos moitos anos celebrando o Día das Familias do movimento asociativo. Bueno, este ha sido desde entonces uno de los escenarios más importantes de desde nuestra presencia en el exterior, ¿no? No ano 91 que entramos, había 5 entidades, moitas delas foron creadas de nova creación. Paseamos moitos lugares para intentar crear asociacións, darlle vida e integrala na Federación. E ao mesmo tempo tamén convencer as asociacións que non estaban de que era bon que se incorporara. E iso foi unha labor que aquí o amigo Julio liderou naquel momento. Foi unha labor dun equipo, a verdade que foi un equipo que congeniamos moi ben, congeniamos baixo paraguas, digo, da ilusión, baixo paraguas de querer mobilizar, e como non tiñamos nada, pois simplemente era unir as familias e reivindicar para ter en onde meter aos nosos fillos. E iso foi un momento bonito, un momento moi ilusionante, porque te acordarás que incluso pues, recorremos toda España, collemos unhas furgonetas, recorremos España... Que nos quedamos sin gasoil en algún momento. Pero con 5 furgonetas, 40 e tantos gerentes, vendo que había para o resto de España, porque, le digo, a ilusión era moita, a ganas de comernos o mundo ainda era máis grande, e, bueno, pues aí nos enfrentamos con todo, porque tiñamos o peso da razón, do que nosos fillos estaban, en aquel momento, prácticamente abandonados. Non había presupuesto para poder abarcar naquel momento o que nos demandábamos, e aí foi unha labor moi importante a de mentalización, a convencemento e o crear presuposto. No, pero o presuposto incluso creábase para a asociación grande, para a pequena e para que ibas a surgir. De hecho, aí foi onde aqueles proxectos que se facían, aqueles planes a 4 anos ca administración, se non che toca este ano, toca che para isto, e aí se respetou. Se consensuaba. Eran uns proxectos de mellora de centros consensuados con todo o movimento asociativo e co político de turno. Eu me acordo de algunha reunión que cando pasamos de subvencións graciables a contratos, e cambiamos o concepto da beneficencia da calidad por direitos. Eu me acordo naquela mesa onde estaba aquí o compañeiro Elías, estaba nós, donde, bueno, pois non había maneira de que os delegados soltaran o pastel do presuposto que eles administraban en cada provincia, e despois de moito eso, se levanta un señoriño ali na mesa
e dice, mire, usted non sei se non me conoce. Non, son o secretario xeral da Consellería. E ten cartos? Eu non, e pois entón non ten nada que dicir. E a partir de aí nos sentamos co conselleiro, se gestionou o tema do presuposto para administrar desde a propia federación, que cando o conselleiro tiñamos feito o reparto, dice, e agora que ayudizos que están aí fora. Y es que además el recelo por parte de los mandos intermedios dentro de la administración realmente eran los mayores obstáculos que teníamos. E o equipo xa entrou en esa dinámica que había que dialogar ca Federación, que mellor conocía a nivel Galicia a situación das comarcas, a situación das asociacións, era o movimento asociativo. Eso non lo ganamos, e non lo ganamos na reivindicación que fixemos por os convenios en Villalba. E a partir de aí, sí é verdad, o que dice Julio, que nos ganamos o respeto da administración. E cando nos entramos, a reivindicación maior foi esa, que ter unha estabilidade, deixar de ser beneficencia, deixar de pobriños que vos son, vamos lle dar isto, e gracias, ter que lle agradecer, ir ca gorra, gracias, señor conselleiro, gracias, a que un direito. Y uno de los problemas que teníamos y las discusiones con el director general era precisamente ser capaces de establecer unos costes en función de la necesidad de unos determinados servicios. Entonces la administración desconocía o quería desconocer realmente lo que un centro necesitaba para poder atender de una manera digna a las personas con discapacidad. Esto fue motivo de discusiones enormes. Yo recuerdo aquellas tardes con el director general aquel en donde no había manera de ponerse de acuerdo. En aquel entonces, como tamén dependía desas axudas máis ou menos graciable, quen se enfrentaba ao poder? Entonces, o enfrentarse ao poder significaba, oiga, e se non lle parece ben o que eu digo, non me cortan o grifo. O sea, houve unha voluntad revulsiva de cambiar o movimento asociativo. E tamén a sociedade naquel momento entendeu a demanda. Hai que pensar que naquel momento ainda estábamos nunha concienciación de que a persona con discapacidade non tiña direitos. O sea, a raíz de aí, eu fago moito fincapé no tema das rodas de prensa que se fixeran por distintos sitios, porque foi cando se empezou aquí, o tema da convivencia da familia de Carballiño. Aquí Jacobeo. O Jacobeo do ano 93, que foi unha parte moi importante, porque por primeira vez a Iglesia do Mámola, tuvo que salir o señor arzobispo, encheu a Praza da Quintana, a Praza da Quintana, e, bueno, pois foron actos que, hoxe mirando que a perspectiva daquele tempo, pois te dice, bueno, pois, a partir de aí pegáronse cambios, moitos cambios. Eu son dos que digo que desde o ano 92, máis ou menos, hasta o ano 2000, foi a transformación do movimento asociativo, foi a transformación do sector. Foi unha época moi bonita de expansión e de diálogo, de querer prosperar, de querer... No debemos olvidar también, es que la federación, que fue correa de transmisión de lo que el movimiento a nivel español e internacional estaba creando, que hasta entonces no llegaba a las asociaciones ese río que venía del exterior en cuanto, llamémosle ideología o filosofía o manera de comprender a la persona con discapacidad. Y entonces fue donde verdaderamente, con la experiencia que habíamos tenido antes y con todo este movimiento, fue cuando iniciamos un camino que era pensar que lo fundamental con respecto a la persona de la discapacitada era promover su autonomía, promover la autonomía de la persona con discapacidad. Hasta entonces considerábamos que era una especie de menor de edad. Os acordaréis aquella expresión de eternos niños. Eu, por exemplo, estou moi satisfeito da etapa hasta do ano 2000, pero perdemos unha baza, que foi cando pasamos de depender da plaza pública e que a administración nos sea a responsable da plaza pública e de darnos a persoa con discapacidade. Aí a perdemos porque pasamos de ser simplemente
gestores dos recursos que nos dá a administración. E as familias se acomodaron. As familias, ora, é un direito que temos, que é bon, pero perdemos o movimento asociativo. Creo que cada asociación deberamos gestionar a plaza pública en base á capacidade que nós temos. Sí, porque tú dices, as plazas non son nosas, non é do movimento asociativo, é da administración. Ora temos un grupo de personas atendidas, ben atendidas, bueno, eso, o que ganamos por un lado, estámoslo perdendo por outro, porque nosas plazas ahora non somos meros gestores. Nos, por así decirlo, nos expropiaron os movimientos, ou nos expropiaron os centros, a prestar un servicio ás órdenes da administración. A relación das familias ten que ser un compromiso co movimento asociativo, coa asociación. Sí, porque si la familia se da cuenta o percibe de que realmente es a través de la administración donde puede conseguir una plaza en un centro, pues lógicamente tú pierdes autonomía, en la asociación pierdes autonomía y pierdes capacidad de decisión. No, incluso vemos a nivel directivas, as directivas queremos renovalas e nos estamos encontrando que non temos sustitutos para directivas. Pero se as familias volven a ter o peso nas asociacións, volveríamos a fortalecer moito o movimento asociativo. Pero para eso temos que gestionar as asociacións e gestionar, se non é o 100%, un porcentaxe moi alto das plazas para que as familias se sintan partícipes do que estamos facendo. Vamos a ver o terreno donde se ubica, esperemos que en julio teñamos o día tan bon como hoxe. Tan bon e teñamos tanta xente como tivemos os primeiros anos. Os primeiros anos non chegamos ao recinto, me acordo que alguna vez tivemos que abrir o recinto para poder acoller a